estamos na noite da folga xeral do día 29 de marzo. Temos que decir que a normalidade en este momento é a tónica de todo esta primeira parte da folga xeral no noso país, en Galiza. Temos que salientar a alta participación dos traballadores das distintas sectores e cidades do país. Os polígonos industriales, tanto de Coruña, Ferrol e Vigo, están totalmente parados. As quendas do turno da noite, maioritariamente os traballadores non acudiron aos seus postos de traballo. Polo tanto, as fábricas están sin actividade industrial de ningún tipo. Temos información de que a recollida do lixo das principales cidades galegas como a Coruña, Vigo, Ourense, Pontevedra tampouco tuveron actividade de ningún tipo. Aquelas quendas que iniciaban o traballo ás 9 da noite, ás 10 da noite, en principio, según os datos que temos, que o peche o 100%, non tivemos ningún tipo de problema. Bueno, os piquetes informativos por parte da CIGA transcurriron con normalidade a partir das 12 da noite. A sensación que temos é que vai a ser un paro total, é dicir, que Vigo prácticamente vai a pechar na súa totalidade, e o pronóstico que facemos seguramente e onde imos a ter máis problemas vai a ser no comercio, non? Que, como sempre, bueno, sobre todo que son os centros comerciais, son os que sempre nos ponen a situación moito máis difícil. No Faro de Vigo ningún periódico, ningún xornal vai estar nos quioscos, e a Voz de Galicia, pois sabemos tamén que a súa editorial sacou moi pouquiños periódicos que non sabemos se chegarían ni tan siquera aos lectores. Esperamos que ao longo da noite pois continue todo nun estado de normalidade e veremos como se producen, aínda que entendemos que os traballadores aceptan perfectamente este chamamento a folga xeral e que vamos a ter un gran éxito e vai haber unhas grandes movilizacións. O povo galego, como sempre, vai a dar unha resposta á altura das circunstancias e á altura das medidas que este goberno PP tan regresivamente quere implantarnos á clase traballadora.